Chámame Carmen Ribeiro, eu son unha das persoas que decidimos empezar novamente co traballo do liño que estaba esquecido en todo Galicia. Montamos unha pequeniña empresa que se chama Liño de Galicia, en donde facemos todo o proceso do traballo do liño. Liño de Galicia é unha pequeniña empresa. A súa sede tena no concello de Zas, de onde son eu, pero estamos no Castelo de Vimianzo, un castelo que é entrada gratuita, libre. Un dos traballos máis agradecidos é o fiado con roca e fuso, e despois ese fío aínda hai que lavalo, e logo con ese fío pasamos ao tear para facer unha tea, para logo poder facer todo tipo de produtos que queiras facer. O noso produto estrela foron os chales de encaixe con fío de liño. E pois facemos, pois como se pode ver, sombrillas, manteles, roupa de nenos, de primeira comunión, de noivas, de calle. Do meu traballo que máis me gusta é o final de todo, que consiste en vender ese produto. Pero bueno, o confeccionar un chal que todos son diferentes, que gañes un premio como gañei, síntome moi agradecida de facer o traballo porque me gusta. Pero, aparte desos recoñecementos, pois tamén están moi ben, anímante. A artesanía de Galicia apórtanos estar debaixo dese paraugas é superimportante, porque o empaquetado é moi sinxelo, pero chama a atención. E despois temos todo tipo de información, incluso algunha axuda, para poder desarrollar este traballo, porque é un traballo moi longo e a artesanía sin axuda é totalmente imposible sacala adiante.